Cando falamos das políticas ou da Unión Europea no contexto internacional, temos que preguntarnos cal é ese contexto internacional, porque non é o mismo de fai 5 ou 10 anos, siquera. Tuvo enormes variacións, imaginémonos de fai 30 anos. Que é o dominante neste momento no contexto internacional? Ante todo, o que se chama globalización neoliberal, o que Samir Amin chama capitalismo senil, ou se se quere o capitalismo para esta etapa do imperialismo, porque non é máis que eso, donde en boa medida, fixades vos, se sustituyen o que iba antes nos vellos imperios por diante, que era o exército, en gran medida polas grandes multinacionales, que esos son os portaavións do capital. E o que pasa no capitalismo neste momento actual, e non pode ser de outra maneira, é funcional a esos grandes poderes económicos, as súas necesidades de ampliar constantemente as tasas de lucro. Porque hai quen di, bueno, é que as queren recuperar. Non, é que as queren recuperar e ademais multiplicar. Para que non sexa así, depende fundamentalmente da correlación en esta correlación de forzas, ou da correlación de forzas existentes, porque se a oposición social e dos estados e das nacións fora enormemente inmensa, posiblemente neste momento o neoliberalismo non se estaría aplicando con tal rapidez, porque o dominante neste momento non é só o neoliberalismo, sino que está a ofensiva. Fixade vos, o neoliberalismo nesta etapa histórica, que xa non é capaz de concitar a atención a nivel económico, o descontento social existe en todas partes do mundo, inclusive nos países que lle vai bastante ben ou con gran crecimiento económico, malia esa situación de descontento social e ademais que o capitalismo cada vez é menos abranguente, o sea, cada vez concita e é capaz de satisfacer a sectores sociales máis amplios, inclusive da pequena burguesía, de sectores acomodados do mundo do traballo, como o capitalismo do estado de bienestar, por exemplo, que se falaba no seu día. Malia esa situación, o capitalismo neste momento está en ofensiva. En ofensiva no económico, tratados de libre comercio, tratados de asociación comercial, porque cando non pode avanzar a través dos grandes tratados de libre comercio, fai a tratados de asociación comercial, por exemplo, que fixo co Pacífico, etc. Pero ademais de todo este tipo de situación, está o capitalismo neste momento está na ofensiva en Siria, está na ofensiva en Ucrania. O sea, o capitalismo está en ofensiva. Inclusive está en ofensiva frente a aquelas potencias emerxentes que le queren disputar dentro do mismo sistema, un espacio, intentando de buscar e de procurar un mundo máis multipolar. Por exemplo, os BRICS, pero fundamentalmente dentro dos BRICS dúas potencias, que son Rusia e China, por distintos motivos. Uno, porque é unha gran potencia industrial en este momento, a maior parte das exportacións chinas xa non son, como se di por aí, confección e cousas así, sino en electrónica. Se parece moito àquela etapa de Xapón de fai uns 30 ou 40 anos, despois de Corea do Sur e en este momento de China, e cada vez producindo inclusive produtos máis elaborados, ou Rusia, que é unha gran potencia nuclear, é moi extensa e con grandes riquezas enerxéticas. O sea, é moi extensa, un país pouco poboado neste momento, moi extenso, con enormes potencialidades. E fundamentalmente algo que a veces se esquece, con unha masa formada de científicos e técnicos inmensa, que ten un valor, porque é unha potencialidade. O certo é que nos movemos en ese escenario. E despois eu quixera destacar, aunque hai xente que di que eso son cousas que se dan, eu digo que parte, penso eu que parte, porque se non se soluciona, o capital con enorme poder que ten, se non se soluciona, é porque parte do capitalismo actual. E parte do capitalismo actual non é só a financiarización, é a economía especulativa, é a economía delitiva, que nunca tuvo tanto peso como hoxe, e é a corrupción. E inclusive vos diría que parte do capitalismo actual o que eles chaman algo así como o caos necesario. Por exemplo, hai xente que di que se demostra a debilidade dos Estados Unidos como potencia militar en que, bueno, que pasa en Irak, que pasa en Afganistán, que pasa en Libia e demais.
bueno, no fundamental o que pasa é que eles teñen as bases que necesitan e siguen explotan as materias primas que lle interesaba. Eliminaron zonas de conflito e deixaron países destruídos. Por que o capitalismo? Hai que entender que o capitalismo nesta etapa, para funcionar e ser funcional os grandes intereses económicos, os países teñen que ter niveles de seguridade, de crecemento e de benestar. Non esencialmente. En todo caso, porque non son mercados de consumo fundamentales ningún deles, destes lugares que estou falando. E despois, outra cousa que é importante no capitalismo na etapa actual é que, se vos fixades ben, o capitalismo na etapa actual creceu moitísimo a concentración e centralización do capital, aumentou enormemente as desigualdades entre territorios e sociales dentro dos países, moitísimo. Por exemplo, non son os países periféricos, que iso, eu creo que aí vale moito a teoría de Ruth Myron Marini e toda a teoría da dependencia que se creou na América Latina no seu momento, especialmente na súa corriente marxista, Gunther Frank, e bueno, toda esta xente, senón que ademais, se vos fixades no que acontece neste momento no capitalismo, ademais desa enorme concentración, as empresas prácticamente están divorciadas das súas sedes, de allí de onde naceron. Se mirades as empresas do IBEX 35, pero principalmente as máis importantes, xa o seu nivel de negocio non está nun estado determinado. Co cual, que o sucede, porque son ademais as empresas que están concentrado enormemente o lucro, que non é casual que prácticamente non paguen a nivel fiscal. Xa os estados non controlan tanto as empresas como as empresas controlan os estados. Digo, porque mentras esas empresas cada vez teñen menos relación co estado de orixen, por exemplo Repsol, ou por exemplo BBV, ou por exemplo Banco Santander, sin embargo os gobernos ven que se preocupan de defender os negocios desas empresas cando teñen litixios do exterior, facendo un pouco como guardia pretoriana. Iso é unha realidade. Non quero decir con eso que existe un divorcio entre capitalismo, como decía, entre o gran capital e determinados territorios. Non é verdade, entre as potencias. Pero sí están divorciados en moitos aspectos que lles son fundamentales para poder primar o gran capital sobre os propios estados e sobre a vontade ciudadana, porque logo se utilizan como excusa ese tipo de problemas para decir que, ves, as empresas se marchan, se dislocan, hai que rebaixar impostos, hai que baixar toda a cuestión fiscal, todo este tipo de cuestións, hai que axudalas máis, porque son fundamentales, porque son o mascarón de proa do país, porque alrededor deles se crea toda a riqueza económica. Outro aspecto que penso que hai que discutir é, creo que neste momento hai poucas dúbidas, se o capitalismo europeo é distinto xa do norteamericano. Posiblemente teña algunhas características distintas do anglosajón, pero a referencia é o norteamericano, é anglosajona, a todos os niveles. Ou seguimos pensando que aquí hai un estado de bienestar co criterio aquel social cristiano renano. De eso dentro de pouco non queda nada. Non só non queda nada, senón que ademais esa tendencia non é modificable, porque hai xente que pensa, inclusive na política, que, bueno, unha vez que se estabilice e demais, se recuperarán as situacións anteriores ou todo quedará aí. Non, eso dependerá exclusivamente da correlación de forzas, da movilización social e da confrontación que haxa contra esos intereses por parte de grandes movimentos sociales. Senón a tendencia seguirá sendo progresivamente a ir aumentando a tasa de beneficio e aumentando as desigualdades sociales, os niveles de pobreza e demais. Hai xente que di, pero o capitalismo nesta etapa, se funciona desa maneira, non vai ter consumidores. Pero como dixen antes, non hai un capitalismo mundial, nin un goberno mundial, nin unha clase mundial que se estabilice esos niveles, senón que cada un mira esa realidade desde o seu propio localismo, e como está independizado o gran capital das súas bases a nivel do que beneficios das súas bases de nacemento, a visión que ten o capital, que ten o gran capital neste momento, é a visión que tiña antes o tendeiro, que miraba a súa propia realidade de beneficio que sacaba a final de mes e non o miraba como un conxunto. Se entende, non? Me dou a explicar, porque senón insisto máis desto. Parece unha cuestión secundaria, pero non o é. Non o é.
Por outro lado, e creo que ten importante, decía se Estados Unidos ou non quen é a potencia hexemónica. Eu creo que non hai dúda vida neste momento que sigue sendo os Estados Unidos. É verdad que China pode que dentro de pouco supere Estados Unidos en PIB, pero aquí non é só o PIB, é o PIB per cápita, quen controla é a mitad do gasto militar do mundo, con máis de 200 bases, e inclusive xa poder no espacio de control das nacións, capacidade de espionaxe, control da información, control da cultura de masas, control de emitir moeda toda que queira, sin necesidade de que teña un respaldo económico por detrás, unha gran potencia alimenticia que foi fundamental neste momento da humanidade. O sea que Estados Unidos ainda é moita potencia. Eso quere decir que, e isto é a gran pregunta que ningún de nós pode responder, que o mundo que vamos a ter no futuro vai ser este mundo tan hexemonizado polos Estados Unidos co apoio total de Europa. Hai que decirlo, porque eso sí é fundamental. Que diferencias vedes vos en este momento fundamentales, fora dos matices que hai entre socios, de intentar de sacar cada un o máximo beneficio, entre Estados Unidos e a Unión Europea? O Tratado de Libre Comercio que se vai firmar entre a Unión Europea e Estados Unidos é quen vai beneficiar no fundamental. Na asociación militar, quen é a voz cantante? Que existen logo, que existen entre Estados Unidos e a Unión Europea, digamos, diferencias, e dentro da Unión Europea entre as distintas fraccións do capital, eso é evidente, porque cada un intenta obter dentro dese reparto da tarta a maior porción. Pero non existe unha diferencia fundamental no que é o imperialismo hexemónico. Si existe cas potencias emerxentes, pero volvo a decir que sin un modelo alternativo é o mismo modelo económico e social. O único modelo alternativo que eu creo que hai en este momento é o ALCA, perdón, o ALBA. Pero é moi incipiente, é moi pequeno, e despois está a resposta que distintas nacións dan aos modelos hexemónicos intentando de preservar a súa soberanía. O caso de Irán, o caso de Siria, de outros países que son invadidos, que son esmagados, non porque teñan un modelo económico e social máis xusto, sino que intentan de protexer a nivel de nación, polas clases dominantes, polas súas burguesías e demais, as riquezas do país. Eso beneficia tamén as clases sociales subalternas dentro desos propios países, porque hai xente que di que non hai diferencias. Sí que as hai. E basta ver no mundo que a medida que aumenta o grado de dependencia, aumenta o grado de explotación das clases subordinadas. E aí me remito de novo a Ruiz Marino e todo o estudio que fixeron os latinoamericanos sobre a dependencia. Inclusive o cambio de situación en este momento da América Latina en relación co imperialismo hexemónico non obedece fundamentalmente a que haxa un cambio de modelo radical. Obedece que no fundamental a que foron capaces de romper certos lazos de dependencias que tiñan co imperialismo hexemónico. Eso lles permitiu crecer, desenvolver a súa economía e modificar certas condicións sociales. Eso que podemos ver en este momento. En todo caso, canto tempo teño porque si que quero ver canto teño que ir rematando. Bueno, quedan moitísimas cousas pendientes, pero me quería decir dúas cousas ou tres que me parece fundamental, porque non me pude centrar moito no tema de Europa. E é que eu estaría realmente preocupado polo TLC, polos TLCs. Porque os mecanismos de control dunha economía, é verdad que a moeda é un mecanismo importante, pero tamén os aranceles non son secundarios, e as reglas de xogo internas. Eu diría que falaba antes Bernardo, ten razón, nós temos aquí unhas reglas de xogo que funcionan en función dos grandes intereses económicos, dos centros de poder económico e das clases dominantes. Son os que establecen as reglas de xogo. Entonces, a min preocuparíame moito o tema do TLC. E por último, e así termino, a ver que xa me cortei. E por último, destacar respecto de todo isto que é moi difícil, creo, unha cuestión importante,
que en este momento, si ben as contradicións fundamentales son as contradicións que se dan entre nacións, entre o imperialismo e a periferia, e as que se dan a nivel de clase, nos guste ou non, e iso é preocupante, inclusive vedes que o mundo está inzado de conflitos sociales, laborales e demais, pero o certo é que esos conflitos serán tremendamente fracturados, tremendamente fraccionados, e que non son principalmente os de clase e non son capaces en este momento de levantar alternativas de oposición a esta enorme ofensiva do capital. E o certo é que digamos, as contradicións máis álxidas están establecidas entre as grandes potencias e as potencias emerxentes e si queremos, en segundo lugar, entre as grandes potencias e aqueles povos que queren manter a súa soberanía. Iso é unha realidade que é unha realidade do momento actual. Creo que hoxe mesmo leía un economista en Grecia de esquerda que se preguntaba sobre isto e decía que el sendo un home de esquerda e donde miraba, a pesar de todo eso, que en Europa o movimento obreiro, ese movimento obreiro tan forte e tan poderoso de outros tempos históricos, non era capaz de dar nin as respostas máis leves fora de algúns países, pero no conxunto de Europa, a estos planes reaccionarios e de retroceso social tan inmenso que se están dando dentro da Unión Europea. E eu creo que é unha cousa que está aí, e é unha realidade. En todo caso, eu deixo unha pregunta. É posible cambiar ou é posible desenvolver os países periféricos sin soberanía? Non. Pero sin un cambio no sistema productivo? É posible desenvolver nesta etapa da globalización neoliberal e do avance económico das grandes empresas, do seu control a niveles de todo o conxunto da economía? É posible sin establecer fortísimos aranceles, economías autocentradas e sustentables e sin derrotar internamente a esos cruceiros do capitalismo hexemónico? Eso significa modificar o sistema. Non digo que totalmente, pero parcialmente ou en gran medida. Eu non vexo que haxa posibilidade, el tampouco ve este griego e eu tampouco vexo. Non vexo que nós, exclusivamente con 4 ou 5 medidas ou calquer outro país dependiente, poda facelo. Moitas gracias.